resposta do pueblo aún me consta. Freitas, resposta do pueblo aún me consta. Sendo así, pero non así. Sendo así, pero non así. Sendo así, pero non así. Sendo así. Aquí embarco, onde aparco, onde aparco. Pero no así, será así, pero no así. Polas vosas veces, polo vosso empeño de acabar coas barbaridades impostas dende fora. É evidente que sois conscientes das circunstancias que provocaron esta manifestación. A negativa do grupo de goberno do Concello, co alcalde á fronte, de apoiar os veciños ante costas no pleno extraordinario. Máis tarde, cando se deu conta da atrocidade da eliminación do dobre sentido de circulación, a ineficacia das súas xestións. Estas chegan moi tarde, esperemos que non demasiado tarde. Tarde están chegando a solución ás baixadas ás rochas, e con oportunismo e moitas dudas o anuncio da solución ao aparcamento. Xa levamos tempo con estas demandas, pero tristemente levamos o mesmo tempo escoitando mentiras e excusas, como que xa estaban cedidos a inmensa maioría dos terreos para dobre carril, dándonos largas, ao mesmo tempo que nos deixan ver como unhas obras a
apenas escomenzadas, son hoxe curiosamente unhas obras case rematadas, con 3 meses de antelación. Onde está o saber escoitar